En marcha en Lugo, Ben Empregado, o primeiro plan de emprego dunha administración galega que axusta a oferta á demanda. Para contratacións durante un ano de desempregados lucenses en establecementos, en empresas ou en colectivos desta provincia que necesiten de persoal, pero que pola situación actual na que vivimos non teñen a disponibilidade económica para contratalo. Gómez Besteiro e deputados provinciais presentaron no Pazo de San Marcos o plan ao que se destinan 5 millóns de euros. A institución asumirá os custes salariais do novo empregado durante un ano. O único requisito, ser lucense. Vai a ser un plan pioneiro tamén na defensa dos dereitos dos traballadores, na defensa desas cláusulas sociais que permiten efectivamente que ese traballo sexa para un empregado ben empregado. Valoraránse aquelas empresas que ofrezan mellores condicións para os desempregados antes e despois da contratación. Quedarán excluídos, por exemplo, as que realicen despidos de forma improcedente. Son cos que mellor garantimos a estabilidade e o benestar dos traballadores e tamén que as empresas poidan contar con ese persoal cualificado que mellore tamén a súa productividade e a súa competitividade na provincia. Ben Empregado terá dúas fases. A primeira arranca este mes de decembro e consistirá en coñecer a oferta de emprego que existe na provincia. Tras este estudo, toca a selección de persoal que será a partir de febreiro. Para iso imos a celebrar unha convocatoria pública de selección de traballadores desempregados lucenses, como dixo o presidente, dos 67 concellos da provincia. Prevese a creación de 300 empregos en toda a provincia, un plan para cumprir cas peticións dos veciños nos orzamentos participativos. A Xunta de Goberno deste venres aprobará as bases e en 15 días hábiles, empresas e colectivos poden consultalas nesta páxina ou chamando a este teléfono.